Non ven tamén os orzamentos dende a oposición. No Bloque Nacionalista Galego, o deputado Óscar Insua calificao de desastre e falto total de compromiso coa Costa da Morte. Nefastos, un desastre, e o que demostran é unha falta total de compromiso coa nosa comarca. Os anuncios que veñen facendo pódese comprobar con respecto aos do ano pasado que son puro fume. Aí temos a autovía, 8 millóns que tiñan que executarse este ano 2025 e que siguen sin licitarse. Ainda foron rascando, como non fixeron nada, foron quitando para outras cousas. E ahora din que van a meter 8 millóns para o próximo ano. Para que? Para seguir sin licitalos, para seguir sin facer nada, para facer un corredor que nós o que consideramos é que ten que ser unha autovía e non un corredor solamente con 2 carriles. Isto o que demostra pois esa falta total de compromiso. Podemos verlo tamén con ese centro oncohematolóxico onde, que servía para que os nosos veciños puderan ir a facer os tratamentos de quimioterapia. Sigue sin executarse. E nos din que van a traer unha mamografía. En fin. Bueno, pois esa visión que fai dende o Bloque Nacionalista Galego